no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A conselleira do Mar e a directora de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica mantiveron unha xuntanza con representantes das confrarías galegas para deseñar unha estrategia conxunta de cara ao reparto das cotas da xarda no caladoiro Cantábrico Noroeste. A Xunta convocou esta reunión tras o anuncio do Goberno Central de constituir unha comisión de traballo para estudar futuras opcións de reparto, tras un encontro bilateral con representantes do sector asturiano. A entrada en vigor da obriga de desembarque abre un novo escenario de cara á modificación dos criterios de reparto para artes menores. Conscientes desta situación, dende a Administración galega demandan que os intereses da nosa flota sexan tidos en conta e que non se primen outras comunidades. A intención de Mar agora é analizar os datos dispoñibles e as posibilidades dos diferentes criterios que poden favorecer a mellor xestión da pesquería da xarda de cara á próxima reunión que convoque o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e que anunciou ao resto das comunidades autónomas tras terse reunido con Asturias. Hoxe a mañá leíamos nos medios de comunicación que a Secretaria General de Pesca, que dispuxa me chamou a última hora da mañá, se reuniu onte co sector de Asturias para ver a posibilidade de cambiar os criterios de reparto para a xestión da sarda. Entón, nos, hoxe a mañá, a primeira hora, empezamos a traballar en buscar os criterios que serían necesarios aplicar para, si hai unha reunión en Madrid, que o sector levara os criterios analizados e estudiados. De aí que convocara aos presidentes das federacións provinciales e da Federación Galega, xunto cos seus secretarios, e agora estamos nesa xornada de traballo, analizando os datos dos que dispomos, vendo as posibilidades de os diferentes criterios que poden favorecer a millor xestión desta pesquería, e todo isto respetando, como sempre fixemos, o pacto e a lealtade co Ministerio e cas outras administracións autonómicas de respeto máximo por os criterios de reparto que se tiñan acordados. A Galicia lle gusta ir ás reunións cos datos analizados e estudiados e iso é o que precisamente estamos abordando neste momento na reunión. A Confraría de Pescadores de Ribeira acordou ampliar a campaña extractiva ata o próximo 17 de abril. Dende a agrupación de mariscadores sinalaron que se tomou esta decisión co fin de aproveitar a suba de prezos do marisco, fundamentalmente da ameixa durante a época de Semana Santa. Aínda así, os produtores terán limitado o seu traballo a unha pequena franxa de zona extractiva, de cara a preservar os bancos para o próximo ano. O sector do cerco galego inicia o ano cunha caída do 47% nas capturas das súas principais especies, como é o caso da anchoa, sardiña ou xurelo. A estas alturas do ano, as lonxas galegas subastaron unhas 4.491 toneladas destas especies, mentres que no mesmo período durante o 2018 descargáranse xa unhas 8.470 toneladas. A facturación tamén se veu mermada, aínda que en menor medida. Concretamente, reduciuse nun 39%, xa que no que vai de ano os centros de primeira venda de Galicia ingresaron 5,7 millóns de euros, polos 9,4 millóns xerados no ano 2018. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Unha praia convertida nun pedregal. Ese é o estado na actualidade da Carabuxeira, en Sanxenxo, despois de máis de 20 anos de actividade das correntes sen que se tomase ningunha medida.
pero que non pode levar o mar nin o tempo é a loita dos veciños que seguen reclamando que se aplique o plan de rexeneración da praia aprobado en 1999. O tema pasado por o fiscal de Medio Ambiente, polo Congreso dos Diputados, polo Valedor do Pobo, polo Parlamento de Galicia, o sea, o tema está super dixerido por todas as administracións públicas. Non sei se alguén non quere coller a patata caliente que é, pero aí hai un aval e que o que queremos os veciños é que se rexenere a praia. Nos dá igual que sexa portos do Estado, que sexa costas ou que sexa o Concello, que fagan efectivo o aval e que a rexeneración que a queremos. O domingo tivo lugar outra concentración na que se deron cita máis de 150 persoas. A veciñanza reclama que todas as administracións se impliquen e se poñan de acordo, e lamentan que só os acompañasen representantes de En Marea, algo que, segundo din, terán en conta nas vindeiras eleccións. E o resto, pois, dos partidos, ou non lles interesa, ou non sei, pero, bueno, non hai que menospreciar a xente esta que viño, que son votantes. Entón, agora temos tamén as eleccións municipais. Creo que 150 persoas representan bastante aquí nun concello como é o de Sanxenxo. A veciñanza tamén se queixa de que tanto Sal como o PP de Sanxenxo non cumprisen as súas promesas de rexenerar a Carabuxeira, Lavapanos e a Panadeira. A próxima manifestación farase na Semana Santa, aproveitando as vacacións de moitos propietarios que non residen na vila, pero que apoian a rexeneración. Un bo número de persoas asistiron esta pasada fin de semana no Centro Social de Cabo de Cruz, o acto de presentación dos libros editados pola Asociación Galega de Carpinteiros de Ribeira, a Galcari. Trátase de dous novos volumes que ven agora á luz. O primeiro deles co título Embarcacións tradicionais no Porto de Cabo de Cruz, de Antón Vidal. E o segundo titulado San Cosmeiro, un merecido lugar na historia das embarcacións tradicionais galegas, de Xerardo Triñanes. Con estas dúas novas publicacións, a entidade que preside Ramón Collazo quere dar a coñecer a importancia que tivo no pasado a carpintería de Ribeira, incidindo de paso na necesidade de seguir protexendo este ben inmaterial, tan importante na historia e na cultura do país. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.